Desde Marín a Valdeorras, desde Lugo a Ponte Caldelas, medrando en galego con este lema. Máis de 600 escolares de 10 colexios de toda Galicia chegaron hoxe a Santiago para festexaren o seu compromiso ca lingua. Xa levan 21 días usándoa en todos os ámbitos da vida, nunha iniciativa para promover o uso do galego entre os pequenos. Con camisetas, pandeiretas e un repertorio amplo e ben ensaiado chegaron a Santiago de 10 colexios, por exemplo, de Cambre. É un centro de nenos castelán falantes, maioritariamente. Entón, o impulso da lingua galega é dos nosos obxectivos. Resultou moi ben. Moitos deles chegaban a casa e dicían ao seu pais: pois agora hai que falar galego. Temos como obradoiros de cousas e tiñamos que falar en galego nos obradoiros. E o pasábamos moi ben facendo. A lingua pode extinguirse. É importante falala para que siga estando. A falar galego e para hablar a nosa lingua. Eso é o que nos fai galegos. É a nosa lingua materna. Viñeron tamén do barco de Valdeorras con Aí ven o maio de Florencio Delgado Gurriarán, co que practicar o amor aos trazos dialectais, a camisa verde con botois de amorodo da primavera, desas 1000 primaveras máis para a nosa lingua. Unha lingua que é cultura e patrimonio, dixeron os responsables da Consellería e da Real Academia. Lembráronlles que os nenos e as nenas son os herdeiros do legado de Castelao, da fala dos avós, e invitáronos a que manteñan o compromiso coa lingua máis alá destes 21 días.